Ola, boas tardes a todos. Primeiro, moitas grazas por vir e moitas grazas por invitarme tamén para esta charla. Eu vou falar da fauna de Covairós, que en realidade, foi o motivo do seu descobrimento xa fai moitos anos. A ver se fago ben. Aquí tedes unha foto histórica que é o equipo investigador da primeira campaña de prospección en Covairós. Non sei se vos fixades no ano 1989, que fai moito tempo. Aquí estou eu, aquí de amarelo, aquí, moi noviña. Esta xente son os especialistas Trinidade Torres, que é o maior especialista en osos das cavernas poderíamos decir, non só de España, senón do mundo, prácticamente, porque é unha das persoas que o estudiou con máis detalle non só da Península Ibérica, non? E outros membros do equipo, pois o xeólogo Rafael Cobo, este é o neno de Trino, que tamén estaba axudando daquela. Ahora xa, onde vai? Bueno, todo isto ven porque no fondo da cova, ao final de todo, da galería, pois atopáronse os espeleólogos que daquela andaban por ali facendo prospección nas covas e facendo as súas actividades, atoparon algúns osos ou algúns restos óseos que resultaron ser de oso das cavernas, cando daquela todo o mundo decía que en Galicia non había restos óseos, non se conservaban porque non había xacementos, porque o chan era moi ácido e todas esas cousas, non? Entón, estes osos, que aquí, a ver se me sale ben, ides ver aquí en estas fotos moi antiguas tamén, viñan a confirmar a presencia de oso das cavernas en Galicia cando as máis importantes monografías sobre esta especie, pois nen siquiera incluían, non sei, agora xa o quitei, como podedes ver aquí, nen sequera chegaba aquí Galicia, isto era un deserto, aquí non había nada, poñían por aquí, este era o famoso libro do investigador Bjorn Curtén, que ese sí que é outro máximo especialista, incluía, bueno, un pouco aquí do norte da península, porque tiña sabido que por aquí había covas e xacementos, pero xa Galicia pois non era importante, non? Isto foi en 1976, cando se publicou esta obra, e nós pois non existíamos, non? Pasado o tempo, claro, non moitos anos despois, en 1984, foi cando se atoparon estes osos, entón, pois entramos no mapa. Tardamos un pouquiño en entrar no mapa porque había que darlle un pouco de difusión a este xacemento, non? Este xacemento, esta é a topografía da cova, e podedes ver aquí, pois esta é a entrada, non é unha cova moi complicada, é bastante rectilínea, e ten unha zoa que onde se encontraron os primeiros osos estes das fotos de antes, era aquí, o que chamamos pasillo. Non só aquí no pasillo, senón que aquí ao fondo da segunda galería, este foi Trino Torres, con o seu bon ollo, que dixo aquí pareceme que está o mellor xacemento nesta parte, non? Entón, bueno, pois se fixeron as pertinentes excavacións na zona do pasillo, unha cata de dous cuadrículas de metro cadrado, como vedes aquí, e no fondo foi un pouco máis complicado, porque o acceso non era doado, non? Home, non é que sea unha cova complicada, pero o acceso non era doado porque o teito era moi baixo, e Trino Torres é moi grande. Entón, era unha forma de entrar e de traballar bastante, no primeiro ano, bastante incómoda. Pero unha vez que se empezou a abrir as cuadrículas, pois xa a cousa foi mellorando. E aquí podedes ver máis ou menos as condicións iniciais de traballo, despois se foi facendo un pouco mellor. A estratigrafía do recheo desta zoa do fondo, pois ten unha costra estalagmítica moi espesa, e despois un nivel estéril, e despois unha costra moi finiña, e despois un nivel fértil, onde están todos os osos das cavernas ali concentrados, en cantidades, poderíamos dicir, industriais. Unha maneira de decir, non? Nos fixemos datacións das costras, que era o que se podía facer en aquela época, con un pouco de axuda das amistades, de Ramón Juliá, entón tivemos
a datación da costra do fondo, que está selando aquí o nivel fértil, anda por uns 100.000 anos. Encima desa costra estaban os osos das cavernas, pero estas outras costras non as podemos datar. Esta sí, que era como unha estalagmita que había polo medio, e deu 26.000 anos, máis ou menos. E despois, xa, cando pudimos facer carbono 14, pois, tivemos unha idade de 24.000 anos, que despois a calibrar e todo isto, pois, é un poquito máis antigua, non? Ben, aquí, como vos dicía, había montones de osos. Estas son... O que pasa cando se fan excavacións fai tanto tempo é que non temos moitas fotos. As fotos eran moi malas todas. Entón, un día veu un amigo cunha cámara moi boa, limpia, fixo unha serie de diapositivas, entón todas as fotos que tenemos son todas do mesmo. Como sacamos este cráneo e como sacamos esta pelvis, porque era o que tocaba aquel día, non? Pero polo medio había moitos máis osos e foron excavacións moi longas, de campañas longas, de traballar moito, porque era moi rico o xacemento e había que aproveitar todo o tempo posible, non? Aquí, como vedes, pois, este é un cráneo do oso das cavernas, que estaba aquí un pouquiño tocando coa cuadrícula, pero non o podíamos deixar aí porque se estropeaba inmediatamente, se iso queda varios días, porque esta arxila é totalmente húmeda, plástica, é como arxila de modelar. Entón, iso é o que protexeu os osos e os deixou selados, como se estuveran, eu sempre digo, como se estuveran nun papel albal dentro dunha nevera. Era exactamente esa é a preservación que teñen, non? Para sacar todo este material por esos sitios tan complicados, pois tivemos que inventar unha especie de planchas ríxidas onde poñer os osos máis grandes, envoltos, e, bueno, era un pouco complicado, pero é que o estado de preservación era tan bo que non os queríamos danar a sacalos e baixalos da cova, porque sería unha pena, non? Porque a preservación era moi boa. Así que aquí podedes ver, por exemplo, os achados dese día, a pelvis, o cráneo, isto é unha barra de pan que tiñamos ali. E despois, pois xa, o lavado, non necesitaron moito máis que lavalos, deixalos secar e utilizar un consolidante en algúns casos, porque ao secarse, se non levan o consolidante ao secarse, pois se lles forman grietas, poden rachar por algúns sitios, e con o consolidante os protexe mellor, pero é un consolidante que usamos que se disolve en auga, entón é fácil de quitar despois se necesario, non? Iso está moi ben porque o consolidante, a verdade, é que despois inutiliza os restos para outros estudos, para datacións ou cosas así, non? Iso sabemos, o supemos despois, por desgracia. Aquí tedes, pois, dos osos da cova, pero hai moitos máis individuos, moitos máis esqueletos moi completos. No fondo da galería, como vedes aquí, isto é, bueno, é un esquema un pouco ficticio, non? Porque os osos están postos máis ou menos, pero os osos máis grandes están postos na súa orientación orixinal. É unha zona onde hai moitos restos en conexión anatómica ou case, quero dicir que ao mellor non están xuntos exactamente, pero están a 10, 20 centímetros, poden recoñecerse restos dos mesmos individuos, porque por la talla, o color, as dimensións se poden reconstruir un pouco, mentras que na zona aquela do pasillo, que estaba no medio, pois os restos son transportados. É como se esta zona se vaciara un pouco e fora transcurrindo pola cova e fora arrastrando algúns dos restos cara a zona media, poderíamos decir. Iso tamén o vimos, por exemplo, cando miramos o tipo de osos que tiñamos, non? O tipo de materiais, quero dicir, de osos de partes do esqueleto, non? Fixemos unha diferencia entre os restos que son do torso, centrais, poderíamos decir, e os restos que chamamos periféricos, que son máis fácil que se solten, non? Podemos ver como os restos do torso onde abundan máis na zona do fondo e os restos que se soltan máis facilmente, os periféricos, están máis na zona do pasillo, ou abundan máis. E tamén aquí temos a proporción de huesos ou de partes do esqueleto esperados,
serían os azules e os atoupados ali no fondo da galería. E podemos ver como dos osos máis grandes hai máis dos esperados polo número de individuos en proporción, e dos osos máis pequenos, sobre todo as falanxes, pois hai moitos menos dos que tería que haber. Isto que pasa? Isto é que a excavación era a mano, entón esos materiais tiñan que ser tamizados, pero para poder ser tamizados, como estaban tan mollados, habería que secalos primeiro, e despois tamizalos. E a maior parte do material quedou ali dentro e non se puido sacar despois. Así que aún está ali algún día. E tamén dentes de leite e moitas outras cousas. En total, estos son uns números máis ou menos, porque eu xa me perdín un pouco co paso dos anos. Temos como uns 40 individuos adultos, xuvenís hai máis do doble, porque os xuvenís é moi típico que abundan moito máis nos xacementos de Oso das Cavernas. Identificados haberá uns 3.500 máis ou menos, e sin identificar, porque están máis fragmentados, pois uns 2.000 máis ou menos, pode ser, non? A preservación é moi boa, en realidad, pero tamén hai fragmentos, claro, como en todas partes, non? Con isto, o que vimos é que este é un xacemento dos grandes xacementos que se din, dos grandes xacementos de Oso das Cavernas. Os osos das cavernas pasaban o inverno na cova, ali nacían as crías, despois na primavera marchaban, agora pensamos que non marchaban, que quedaban ali tamén bastante tempo, pero bueno. Entón, os restos se van acumulando co paso dos anos, algún que morre, pode pasar moito tempo ou non tanto, van morrendo, van quedando ali acumulados. Entón, o normal en un gran xacemento do Oso das Cavernas é encontrar moitos individuos, machos e femias, crías, xoves, vellos, todas as idades, é dicir, un perfil poblacional característico, non? Entón, aunque o Oso das Cavernas é un animal tan típico das faunas do Pleistoceno por todas partes, aparecen moitas cavidades, pois, ao final, grandes xacementos non hai tantos. Aquí temos, por exemplo, en este mapa, pois temos onde hai moitos individuos con esas características, machos, femias, xoves, vellos, etc. Pois só en estes puntos, estes puntos blancos, non? Os cantos xacementos que son grandes xacementos. E despois, restos, non vou dicir soltos, pero restos de 1, 2, 3 individuos, pois sí, en moitas máis covas, pero non en tantas. Entón, isto foi moi interesante porque agora, aquí neste mapa que é máis novo que aquela excavación ou aqueles estudios, pois xa hai outros máis, pero en este momento Eirós aparecía aí como se fora no medio do deserto, como o xacemento máis occidental da especie de toda Europa, non hai máis aló, claro, porque xa está o océano, basicamente. Un xacemento cunhas características comparables a calquer outro dos grandes xacementos de Centro Europa ou de calquer outro sitio. Había unha idea de que estes osos na Península Ibérica eran máis pequenos que os osos de Centro Europa porque estaban en unha posición máis periférica, así moitas ideas que non sei de onde salían porque nadie o estudiara primeiro, non? Non é así, estes son uns osos pois absolutamente ou perfectamente desenrolados, non? Poderíamos decir. Despois desto, pois, como vos decía antes, empezaron a salir no mapa. Aquí temos outra, a mí es que gustame poñer os libros, non? Porque son os textos que se venden por aí. A seguinte Biblia do Oso das Cavernas, que esta de Gernot Ravedder, do profesor Ravedder de Viena, pois podedes ver aquí o puntiño, xa estamos aí no mapa, xa empezou isto a tirar para adelante. Non só eso, sino que a raíz de continuar cos nosos estudos, pois empezamos a facer máis cousas. O primeiro estudo de Covairós destes osos pois foi o típico estudo das excavacións, estudo da cova, estudo morfométrico, comparativo, tamaños, todas estas cousas que se fan. Pero despois seguimos facendo máis cousas, porque, pois non sei, é máis interesante facer cousas novas, non? Ou facer novas técnicas. Entón empezamos a facer os análisis xenéticos e os análisis tamén pois, de isótopos, pero sobre todo cos xenéticos pois tivemos moita sorte e moi bons resultados. Aquí vedes o árbol do que serían os osos,
Este é o grado de parentesco, poderíamos decir, non? Entón, tenemos o oso pardo, e o que antes se consideraba oso das cavernas, agora divídese en 3 grandes grupos, que non é que sexan especies diferentes, pero son variedades xenéticas. O Ursus spelius propiamente dito, o Ursus ingresos e o Ursus cudarensis, que é de Asia. O Ursus ingresos chegou do leste, e chegou ata Centro Europa, e ali xa foi cando se extinguiron todos, entón xa non pasou de ali. E o Ursus spelius estaba en Centro Europa, pero foi empurrado polo oso ingresus, pero foi o que tivemos aquí sempre, non? Entón, cando se fai o estudio xenético do ADN mitocondrial, nós, por primeira vez, fixemos un análisis de moitos individuos das mesmas covas. Non só un de cada, a ver como eran, non? Senón de moitos, porque queríamos saber a súa xenética poblacional, poderíamos decir, cal era a súa variabilidade dentro de cada cova. E tivemos como cousa nova que, se vedes aquí, non sei se podedes ver os nomes, pero en cada cova, prácticamente, temos sempre o mismo grupo, o mismo haplotipo mitocondrial. Todos están estreitamente emparentados. Os que viven en cada cova son todos familia. Entón, en Eirós temos os de Eirós. En Liñares temos os de Liñares, e algún infiltrado por aí. En Aceza temos os de Aceza. Aí a ver. Fixemos outra de Navarra en Amuchate, tamén para probar. En Amuchate estábamos de Amuchate. Cada familia de osos vive na súa cova. E pasan miles de anos os osos, as mesmas familias, porque este ADN mitocondrial o que indica é o linaxe materno, as familias continúan e perduran na mesma cova. E concretamente tamén, como algo curioso, é que os osos de Eirós están máis cercanamente emparentados cos osos de Chauvet, de Francia, que son máis ou menos da mesma época, máis ou menos, pero que están bastante máis lonxe que os que tiñan al lado. É dicir, que cada familia de osos tiña a súa cova e permanecía na súa cova. Non? Aquí isto é un pouco máis do mesmo, porque os únicos osos que teñen o xenoma mitocondrial completo secuenciado, pois son estes, que vedes aquí, e que non hai moitos máis, hai algún solto por aí, o sea, os nosos, por iso tamén son máis famosos agora cada vez, e podemos ver tamén estes parentescos, non? Os de Aceza se parecen máis aos de Amuchate, de Navarra, os de Eirós máis aos de Chauvet, os de Liñares, pois están un pouco con todos. E isto é un traballo que estamos todavía facendo porque temos que encontrar cal é o significado desto. A primeira idea é que os osos tiñan un comportamento, como decíamos al principio, un pouco en broma, chamábamos o comportamento salmónido, que voltaban todas as veces a hibernar a mesma cova. Entón, nacían nunha cova e sempre voltaban á mesma cova. O mellor iban por aí a outros sitios, pero voltaban sempre á mesma cova onde naceran. Por eso, todos teñen o mesmo linaxe materno, porque é a cova onde a nai pois estaba hibernando daquela, non? Pero hai que buscar un pouco máis o significado, porque isto é un comportamento nunca descrito antes, non? E cal pode ser o significado despois en su relación cos seres humanos, cos que competían polas covas normalmente, non? Ou al revés, non sei que competía con quen. Algún competía con algún, non sei. Logo, chegou as excavaciones das que os falaron antes, deste proxecto, estes traballos arqueolóxicos. Entón, estas excavacións pois son na entrada, na mesma entrada da cova, ao contrario das nosas, que eran ao fondo, ao final de todo. Estas son na entrada. Aquí, pois, os meus compañeiros, pois, tiven a sorte de que contactaron con nós para facer o estudio da fauna tamén, cousa que a mí me gustou moito porque eu lle teño un cariño moi especial a esta cova, porque foi a miña tesis doctoral e foi onde entrei en contacto con todas estas faunas, non? Entón, bueno, eu non vou falar moito dos niveis, pero só decir que hai en estas excavacións, en esta entrada, en estas excavacións de entrada, hai descritos varios niveis arqueolóxicos e nós estudiamos con as miñas colaboradoras do Instituto de Xeoloxía, estudamos a fauna, onde podemos identificar con dificultad moitas veces diversas especies, que xa vistedes antes, pero estas son en colores, son máis bonitas. Oso das cavernas, tamén hai oso pardo, algún resto, o porco teixo,
o zorro, lobo, e o leopardo, que é case o máis curioso, que despois falamos máis. En canto a herbívoros, pois o cervo, outros tipos de cérvidos, corzo, o rebeco, cabalo, o xabarín, os grandes bóvidos, un gran rinoceronte que pensamos que é laúdo polo menos en un dos restos, e aquí os pequeniños tamén que aparecen por ali. Que podemos decir desta fauna? Que indica esta fauna? Bueno, pois é un pouco complicado pola fragmentación que teñen estes restos de exterior, a diferencia do que pasaba co interior. No interior, os osos das cavernas chegaban, morrían, quedaban ali enteros, máis ou menos, e despois quedan un pouco revoltos os osos do esqueleto un pouco separados. Estos non, estos animais teñen que estar procesados de alguna maneira e están rotos, teñen outras características, é bastante máis difícil a identificación. O que podemos decir é que do nivel 4 ao nivel 1, que é o que está máis enriba, pois se ve un descenso no número de herbívoros, pero despois unha estabilización. O oso das cavernas ten aquí un pico, outros carnívoros, pois máis ou menos en pequenas proporciones, pero ao final abundan un pouco máis. Non podemos entrar en moito máis detalle, non? E se miramos os herbívoros, pois os clasificamos por tamaños, porque hai moitísimos restos que só poden ser atribuídos a herbívoro de tamaño pequeno, herbívoro de tamaño medio, cérvido, mellor, non? O que sexa. Entón, están aquí, e o que vemos é unha disminución dos grandes herbívoros cara ao nivel superior e un aumento dos pequenos herbívoros cara ao último nivel. E os de tamaño medio, pois aquí tamén descenden moito, non? Nos quixéramos poder facer moitas máis cousas, pero como vos decía, a identificación é complicada. E aquí teño o exemplo, non? Isto foi bastante anecdótico. En un dos restos que estaba en esta cova era este oso de aquí que era imposible de identificar porque ninguén sabía o que era. Entón, de casualidade, tiñamos un esqueleto dun gato que nos traxeran de outra cova, dunha cova granítica, pero que estaba moi completo, non? Dixeron, iso queréis de material de comparación e tal. E serviu moi ben de comparación, porque o gato tiña unha clavícula que era esta, que era, pois, como o calco deste oso misterioso, non? Entón falamos cos especialistas, porque eu especialista en felinos non son, e a maioría me dixeron, non, os felinos non ten clavículas, eso non pode ser unha clavícula de un felino porque non ten clavículas e tal. Pero despois sí, buscando un pouco máis empezamos a encontrar que efectivamente o que pasa é que é unha clavícula vestixial. Entón é un oso que está suelto, que se perde normalmente e que ten un tamaño variable, porque como é vestixial non conecta con ningún oso por ningún lado. Entón nos dixemos, bueno, pois isto é un gato, isto é un felino un pouco máis grande, ou como casi o doble dun gato, poderá ser un lince, ao mellor, ou algo así, o identificamos como lince de unha maneira tentativa. Despois foi que non. Pero máis adelante, como saliron falanxes que eran de leopardo, estas tamén indiscutiblemente de leopardo, pensamos que pode ser que isto sexa tamén un resto de leopardo. Le fixeron un análisis xenético pensando que era o lince en un estudio e non era lince, así que aquí metimos a pata. Foi o leopardo. Estes problemas desta identificación destes restos, pois, pode que se poden arreglar con outras técnicas que nosotros tamén, algunhas, xa usamos, outras estamos empezando. Por exemplo, como o estudio do coláxeno. Como eses osos están ben conservados, e, aunque son antigos, non son tan antigos, todavía teñen materia orgánica conservada no seu interior. Entón, por exemplo, teñen ADN, moitos deles, ou teñen coláxeno, que son unhas fibras que lle dan a elasticidade aos osos. Ese coláxeno se pode extraer e o estudio desta molécula pois permite hacer varias cousas. Esta é unha técnica nova ou bastante nova que consiste en romper a molécula de coláxeno e, segundo sea de que especie, rompe por distintos sitios e se pode saber cal é a especie do animal do que se sacou o coláxeno. Esta pode ser un bo futuro para os xacementos arqueolóxicos onde os restos están tan pequenos, tan rotos, que non é posible unha identificación morfolóxica. E outra das cosas que facemos co coláxeno, que isto xa facíamos antes sempre, porque isto está ahora mismo en proba, é estudiar os isótopos estables, que é unha cousa que se estudia dos isótopos do nitróxeno e o carbono, as proporcións que ten,
que o que indican é a posición na cadea trófica, é dicir, se é un herbívoro, un omnívoro ou un carnívoro, o tipo de vegetales tamén, e tamén, aunque en este caso non é o caso, pero se son animais mariños ou non, da cadea trófica, teñen unhas señais isotópicas que se dice características. Nós xa desde fai moito tempo pois facemos o estudio das señais isotópicas non só para comprobar como é que o oso das cavernas é un animal herbívoro e outros pois non o son tanto, os pardos son máis omnívoros e os demais, cada uno no seu sitio na cadea trófica, non? Senón tamén con fines ambientais, porque estas proporciones isotópicas tamén varían lixeramente dependendo do clima. Entón, por exemplo, en este estudo que fixemos comparando osos das cavernas e cervos da cova de Liñares, que son máis antigos que os de Eirós, esta é a cronoloxía, non? E a curva climática, e vemos como en este momento que se vai enfriando, pois as señais isotópicas dos cervos, bueno, isto teño aquí, descenden porque a productividade primaria nos solos descende tamén co frío. E os cervos, como comen as plantas, pois en eles tamén a señal isotópica descende. Pero, no caso dos osos, fan unha cosa distinta, porque en estes, aunque son herbívoros, aquí a sinal ascende, pero isto achacamos, vedes que non supera a dos cervos. En realidade parecería que eran máis herbívoros que os cervos antes. E chegan aquí, isto achacámolo a que como fai máis frío, as hibernacións son máis longas, e durante a hibernación os osos reciclan o nitróxeno continuamente e a súa sinal isotópica aumenta e aumenta considerablemente a medida que pasa todo o inverno e a hibernación. Porque durante a hibernación os osos pois non beben, nin comen, nin tampouco fan pipí, nin popó. Entón, todo ese nitróxeno o reciclan e construen oso, máis coláxeno novo todo o tempo, non? Os osos son uns animais moi especiales porque se estudian moito con fines ao que se chama ahora medicina translacional, que é para ter aplicacións para a medicina humana, porque pasan moito tempo inmovilizados e non perden oso. E porque, entón, se pensa para a xente que tenga que estar inmovilizada, ou mesmo para os astronautas e cosas así, non? E porque non hacen pipí, pero non ten ningún fallo renal, porque non sufren moitas das cousas que sufrirían as persoas. Entón, se queres saber como é que peculiaridade ten o seu metabolismo para que podan facer todas estas cousas e como iso se podería aplicar á medicina humana, non? Por iso se estudia bastante máis que outros animales. Ben, esas faunas que tenemos por aí, pois, en Eirós, pois, se foron cazadas, se foron froito da caza, que é o que eu penso, pero non sei, porque iso teñen que dicir os especialistas, xa máis no que a arqueoloxía propiamente dita, non? Pois, temos especies que poderían ser da zoa en xeral alrededor, pero temos especies como o rebeco, que é máis de montaña, pode que vira de outra zona, o cabalo, que é máis de pradera máis aberta, ou de estepa, que podería vir de outra zona, porque aquí a fisiografía de toda esta zona pois non é homoxénea, é moi inhomoxénea e hai moitas probabilidades. E outra idea é estudiar, para ver isto, os isótopos de estroncio, que son uns isótopos, un tipo de material, de elementos, que están na rocha nai, que pasan da rocha nai ao solo, do solo ás plantas e das plantas aos que se comen as plantas ou aos animais. Entón, isto vai depender do tipo de rocha que hai debaixo. E como aquí temos un tipo de rochas moi pouco homoxéneo tamén, non é todo o mesmo, senón que hai variedades, isto sería a cova, estaría aquí, isto é un mapa xeolóxico, e se pode ver como hai distintas unidades xeolóxicas, pois, ao mellor estudiando os isótopos de estroncio das faunas que encontramos en Eirós, podemos determinar se algunhas delas veñen de aquí, ou de máis lonxe, ou de máis perto, non? Que iso tamén pode servir para reconstruir un pouco as actividades daqueles cazadores. E, por último, xa termino. Esta é a columna das datacións. Eu penso que é un dos xacementos que ten máis datacións do mundo, prácticamente, porque fixemos moitísimas. As que están en azul son as de oso das cavernas, da zona do fondo. Intercaladas, por aí teño algunhas de cérvidos ou de cervos da zona da entrada, e podemos ver como 3 períodos que podería parecer de ocupación,
aunque o Oso das Cavernas tamén aparece por aquí. A min parecenme todavía poucas, porque a min me gustaría datar moito máis e ter un panorama moito máis amplo, ¿no? de toda esta ocupación dos osos, que son os que me interesan a mí, ¿no? Os humanos e todo isto, pois xa que lle interesen a outros. E, bueno, espero que podamos seguir facendo este tipo de traballos en esta cova, en outras covas tamén, porque o que estamos vendo é que as covas, por pequenas que sean, as bandas de caliza, por estreitas que sean, cando hai unha cova e cando se traballa nela, aparece todo o que ten que aparecer. Non temos ningún problema aquí de parentes pobres. O que pasa é que non o estudiamos todavía, non? E que hai que estudialo e hai que protexilo. E nada máis. Gracias.